A Biblioteca Humana de Galicia. Un proxecto de recuperación e divulgación do patrimonio oral e inmaterial de Galicia a través da creación sonora e do podcast. Maximino Viaño. Bueno, mira, eu son Maximino Viaño, que nací nunha aldea a 2 kilómetros daqui, aí, un pouco máis abaixo, na falda do Monte San Marcos, nunha casa de labranza, e traballei nela hasta que terminei nos anos 40 de ir á escola e matriculeime na Escola Social. Teño o número 28 da primeira promoción de graduados sociales. E fixen eso porque daquela había a milia era un problema, que había que optar 3 ou 4 anos. E fixen grado social para non ir á mili de soldado. E tuve de alférez en Toledo. Fixen as prácticas ali o ano en 1950. Despois caseime, xa ao vir da mili, xa a muller xa tiña buscada desde que tiña 17 anos, que era desta casa, e caseime 51, empecei, tuve 4 fillos, traballei as leiras e despois o 58, o 53, decretaron a concentración parcelaria, a lei de concentración parcelaria. A primeira de Galicia, unha das primeiras de España, fíxose aí en Barcala, ainda veu Franco inaugurala. Entonces eso dou motivos a que se creara en Negreira a primeira agencia de España, a número 1 de extensión agraria. Eu fui collendo confianza co director que daquela ainda morreu con 100 anos, hai un ano, Amador Rodríguez. E fixemos amigos, e despois todos cantos agentes pasaron por Galicia, pasaron todos por Negreira, e conocimos a todos. Fixeme amigo de todos eles, e eu fui aprendendo eu seguía tendo aquí unha boa labranza, e era que me levaba entusiasmo. Traballei de perito unha temporada, pero non me gustaba facendo subastas e partillas, pero non me gustaba o traballo. Gustaba máis progresar na ganadería. En 1958 xa fixemos a concentración parcelaria tamén aquí. Eso levounos a crear nos anos 60, o 1 de abril de 1966, había que empezar a comprar maquinaria, tiña todo o mundo, xa empezou a ter tractor, xa empezaron as vacas de traballo, a rubia gallega, a cambiarse por frisonas, e o cambio empezaba, víase vir. Eu tuve a suerte de que era fui capaz de ir vendo a ganadería que iba a haber, tal. Sufrín naqueles anos a política de Madrid, que cambiou quixo cambiar de sembrar trigo, porque lle sobraba trigo xa ao Servicio Nacional do Trigo,
cambiaron o nombre para Servicio Nacional de Cereales, pero a xente de Castilla e da Meseta non quería cambiar para a cebada. Entón, colleron e crearon un servicio auxiliado polo Banco Mundial que para levar os becerros todos que nacían en Galicia de pequenos e irlos cebar a Castilla para que a xente tuvera estímulos e axudabanlle moito. E daquel servicio quedou excluída Galicia, que foi unha coña, vamos, que Galicia, eu acordo que ainda teña aí a folla do periódico, Galicia decía un informe, que o informe estaba dominado pola política, claro, o informe decía que Galicia nunca sería unha rexión gandeira polo minifundio. Mira ti que acertou de carajo. Mire, onde naceu vostede, Maximino? Eu nací en Ames, en 2 kilómetros máis abaixo, nunha aldea, na aldea de Lamas, na falda do Monte San Marcos. En que ano? Nacín o día 26 de xuño de 1927. Vou facer 96 anos. Como era aquela aldea? Aquela aldea era unha aldea, bueno, a xente levábase ben. E había, as casas tiñan moita xente. Había a casa que estaba pegada a de meus pais, nós éramos xa 6 irmáns tamén. Había outro matrimonio que estaba ao lado que tiña 8 fillos, e do outro lado a outra casa tiña que quedaron solteiras aínda. Tiña 4 fillas mozas e tiña tamén 8 fillos. Un estaba en Cuba e outro foi quinto do 40 que botou 7 anos na mili. Despois foi a guerra, enganchouno e tuvo que estar 7 anos na mili. Como era? Había moita emigración aquí? Emigración, meu pai eran 9 irmáns, homes, desa aldea onde eu nacín, e foron todos, emigraron todos. Eu teño 4 irmáns de meu pai morreron en Buenos Aires. Os outros morreron aquí, porque meu pai foi o primeiro que foi para Cuba. Hasta meu pai, que era o 6º, foron todos para Argentina. E o da Argentina veu solo, os outros morreron ali. E meu pai, que era o 6º, foi para Cuba, e despois de meu pai foron para Cuba os outros irmáns. En Cuba, bueno, pois fixo, bueno, foi de polizón no vapor Alfonso XII, porque... En que ano foi? Foi, non sei que ano foi. Eu que sei que era quinto do 19, ou sea, meu pai nacera o 98, en 1898. E marchou cando había que entrar en filas, xa non se alistou para non ser prófugo, e marchou, meteus, porque ao ir de polizón no barco non había documentación e non nos podían declarar prófugos, non sabes? Porque... De onde saíra ese barco? Lo colleron? Para lá non sei. Hai na Coruña, Na Coruña? Sí, porque despois meu pai veu casarse e volveu a marchar
e iba a ir miña nai comigo para Cuba, ponda el, e ven o ano 29 a moratoria, a depresión económica que foi a finales dos anos 20, foi o 29. En vez de irnos para lá, veu el para cá. E acordo meu que veu en maio do 29, ainda eu non tiña 2 anos. E acórdome que me levou miña nai a Coruña e manda leche, que ese é o primeiro recordo que teño. Cando el baixou do barco e me colleu e me deu os bicos, claro. E acórdome donde dormimos nun hotel ali cerca de... ali mesmo, onde está o Banco Pastor. Había ali e deitáronme na cuna lá na esquina da habitación. E ainda me acordo. Porque, claro, como foi a súa infancia? Usted tuvo a sorte de non emigrar, claro. Eu non emigrei porque eu vin un día unha película que se chamaba Que verde era mi valle. Non vin a película, pero vin os anuncios aí pola carretera, polas esas. E desde aquela empecé a pensar que a maía era verde e que tiña todas as posibilidades de triunfar en agricultura ou en ganadería, que meu avó era un labrador. Eu criei-me hasta os 6 anos na casa de meu avó, que morreu 33. Era o... Bueno, era quizá a mellor finca que había na maía toda, en Ames, Brión, Ribasar, toda esa zona. Entonces, criei-me nunha casa de labranza. Foi a miña de pequeno. E despois, cando íbamos ir para Cuba, non fomos, veu meu pai, empezou fundou vida de labrador, con as beiras que lle deron os seus pais, e outras que comprou. Empezamos despois heredamos da casa principal donde salira meu avó, en Lamas. Como se chamaba o avó? Criei-me ali, Como se chamaba o avó? O avó chamábase... A xente aquí nas aldeas non se conoce polos nombres. Se lle dis o nombre dunha inda hoxe, dixe o nombre dunha casa, dun labrador, ou dunha paisano que vive na aldea, e ninguén sabe quen é. Hai que conocelo polo bote. E meu avó chamáme Mouriño da Sagrada, que ainda é a casa de Mouriño da Sagrada, que era sobrinho, meu avó era sobrinho dunha familia que foron a Cuba 2 irmáns, e viñeron multimillonarios de Cuba e despois dedicaronse á construcción de Santiago. Ainda os heredeiros de un deles viven ali na Senra, nunha casora grande que teñen ali. Meu bisavó saliu desa mesma casa, era irmán deses. Entonces, un deles,
José García Mouriño, comproulle o iglesario de Ames. Foi por eso, chamabanlle a Sagrada, e fixolle ali, montoulle unha explotación a millor da Bahía, e montoulle a el, porque non tiña fillos, a pesar de haberse casado 2 veces, pois non tiña fillos e meu avó era o sobrinho preferido, pero meu avó era un rapaz da aldea e non podía levar para Santiago, para a presa, nin nada. E montoulle unha explotación agraria e chamabanlle Mouriño da Sagrada. O nombre era Francisco García Rey. Ajá. E o seu nome como é? O seu mote, o seu alcume? O meu ou o dele? O seu, o de usted? Non, o meu é polo apellido. É Viaño? Son Viaño de Tapia, non hai... Viaño de Tapia. Si, non teño... Pero en todas as casas había, se coñecía, por o alcume, non? Que eu sepa. Como cambiou nestes anos a Maía? Como cambiou o Val da Maía? O Val da Maía cambiou como a toda Galicia. E eu traballei bastante, porque o ano 66, o 1 de abril, formamos entre 7 veciños daqui desta aldea unha cooperativa de explotación comunitaria, que foi, creo que a segunda de España. Anque había a de San Saturnino en Ferrol, e había a primeira que era en Zúñiga, en Navarra. Entonces, ao facer a cooperativa, empecé a predicar o cooperativismo por aí onde me encontraba, en todos os lados, bueno, pois sí. Surgiu en Cáritas de Negreira, que presidió o registrador de Negreira, Jesús García Calvo, era amigo meu, e propúxome crear unha cooperativa que comprendera a Maía, Barcala e terras de Xallas, que despois agrandouse casi toda Galicia, que foi Feiraco. Entón, eu, desta de Tapia, estando aí na cooperativa de Tapia, na explotación comunitaria, fixenme, cando creamos o Feiraco, fun o primeiro secretario e despois fun o primeiro gerente. Aí traballei bastante polo cambio da Maía, orientando todo até a gandeiría de leite. Foi cando montamos a fábrica de leite, máis a fábrica de piensos. Por iso eu che decía, cando houbera aquel plan Bacún, ditado desde Madrid, que decían que Galicia nunca sería unha rexión gandeira. E nós fixémonos, eu, e máis moitísimos máis compañeiros, amigos de cooperativas, eu daquela, para facer Feiraco, fun predicar a maior parte de Galicia. Chamábanme dos ayuntamientos, das cooperativas, das hermandades de labradores, e iba, bueno, darlle charlas de explotacións comunitarias. E a usted de onde lle viña eso? Como se lle... Quen lle influiu? Eu estudiei graduado social, esa era a línea, non sabes? Os graduados sociales
era o cooperativismo, do traballo, era xa dedicado a hoxe, como se chama a carreira hoxe, que está ali no Camiño Novo. É graduado social. Ainda é graduado social. Eu son graduado social que teño... Relacións laborais, só. Relacións laborais, sí. Sí. Sí, porque eu estudiei políticas ali ao lado. Sí. Ciencias políticas. Sí, ali, sí. Relacións laborais. Bueno, eu estudiei. Eu non iba ás clases, iba por oyente, pero sacaba boas notas, dábaseme ben, gustábame, influiu moito a aqueles estudios de graduado social, influíron despois, deixei Feiraco e contratoume unha empresa, René Picot, que é unha multinacional hoxe, estaba empezando. Estaba empezando que ainda non hai moito que o dono, que é unha empresa particular, pero ainda lle dixo aos meus fillos, porque eu lle dei as gracias porque me contratoume el en Asturias, mandoume ir a unha clínica dos ollos. Dos ollos, e dixo aos fillos, pareceme mal que teu pai me dé as gracias, porque a empresa, que hoxe é unha multinacional, ten fábricas en México, en Estados Unidos, en China, en Francia, e di el que a empresa, decía el, débesenos a 4 personas, e unha delas é este home. Bueno, e eu lle gastei unha broma que dixo, home, e dilo agora, porque como xa estou jubilada fora, non significa subir os sueldos. A Biblioteca Humana de Galicia. Un proxecto de recuperación e divulgación do patrimonio oral e inmaterial de Galicia a través da creación sonora e do podcast.